aquí me vedes. Son, madre mía, mira que pintiñas, agora sí que comezou a farrapada. Aí vai, por aí. Estámoslo pasando moi ben, a verdade. E mirade con quen estamos. Adela. Anda, Adela Bertolo. Pero mirade que locura, isto é unha locura. Ti que fas por aquí? Pois que vou facer? Batallar, isto é unha batalla campal, Isto é, mira. Non apto para escrupulosos, como vedes. Como estás pasando? ¡Oh! ¡De puta madre! Muy bien. Buah, compañeiros, acábame de dar un trapo en toda a cara. Non vexo nada. Pero bueno, isto é festa. Festa en Troido, estamos en Laza. Xa vedes que Galicia, mi madriña, meteuseme toda a lama nun ollo. Como vedes, é unha batalla campal. ¡Vamos! Na que se pasa moi ben. Estaremos así, mirade, por favor, temos aquí de feito a xente que se mete. Eu non sei se acabaré aquí, pero bueno. Como vedes, unha festa que non se pode perder aquí en Laza. Nun momentiño volveremos e seguiremos falando porque, de verdade, temos Entroido para rato. Nun momentiño, compañeiros. Vedes, hoxe son un branco fácil e nunca mellor dito, pero agora imos falar un pouquiño máis, a ver se o conseguimos cun dos responsables que está aquí ca auja. Contanos un pouquiño, que é a tradición desta festa? A tradición do día doxe. Claro, o día de doxe, da farrapada, por exemplo. Pois a tradición é traer unha pouca terra, barro, e con os trapos intentamos mancharnos uns cos outros. E a auga utilizámosla para mollar o barro para que manche máis, porque senón a terra sería terra seca. Ti és un dos encargados da auga, non? Bastante importante hoxe. Bueno, hai moita auga xa, pero bueno, para isto sí que fai falta algo máis de auga, para lavar as gafas, os ollos a xente, porque claro, manchas de todos, como ahora, mira. ¿Sabes? Feito, van os trapos hoxe, aquí queda justo, non? E levamos algo, mira, ti acabas de dar outro. Hai algo de pelexa, non? Pero non é a única festa que imos ter hoxe aquí, non, en Laza. Por a tarde, a baixada morena e as formigas. E pois a última hora repartes a cachucha, para todos que están aquí, damos un trozo de cachucha e pan para cenar. Un entroido que xa non só é a nivel Galicia, senón que é a nivel nacional e internacional, non? Sí, aquí ven xente de todos os sitios. Que un ano repite durante anos e anos, porque eu con xente aquí coincido todos os anos que leva máis de 15, 20 anos vindo. Este ano é a miña primeira vez, notase, non? Non, creo que é que, a ver, o jersey blanco tampouco pegaba moito no día doxe, pero bueno, bastante ben, Son un branco fácil hoxe. Sí, eu creo que fuiches un blanco bo. Pois moitísimas gracias, de verdade. Nos seguiremos por aquí, compañeiros, porque como vedes, isto non para e hoxe en Laza, hai festa para rato. Sí, compañeiros, bo día. De feito non vos escoito moi ben porque aquí hai moito barullo. Xa vedes que aquí a festa en Xinzo segue, hai moitas ganas de pasalo ben. Xa está de saber que esta praza está ateigada de xente disfrazada e as pantallas que andan recorrendo tamén as rúas da vila, pois mantendo viva unha das tradicións máis bonitas aquí de Xinzo. E imos a topar aquí a xente, por exemplo, temos a Oliver Laxe grabando unha película. Bo día! Hola, bo día! Que andas a facer por Xinzo? Estamos na seguinte peli, que a seguinte peli vai do Entroido con gallegos auténticos, estamos buscando galegos auténticos para a seguinte película. Pero mira, xa vexo que xa che deron os. Sí, no, xa gañei o Óscar, xa arrasei en Hollywood, e entón agora estamos traballando xa na seguinte. A seguinte vai ser mellor aínda. E non terás un papel por aí para min na próxima peli? Necesito que sexas galega auténtica, galega en xebre, galega de entón, si ti és así natural, si non sabes actuar, ti me vales, eu ensinoche a actuar. Veña, pois eu vou ir preparando o papel. Bueno, temos por aquí a operadora de cámara. Como é traballar con Oliver? Bueno, complicado. Oliver é especial, pero sempre fai unhas cousas espectaculares. Pois nada, seguide, compañeiros. Xa vedes que aquí non falta de nada. Imos a ver, hombre, pero se temos por aquí ¿dónde está? Bart Simpson. ¿Cómo vas por aquí? Bo día. Hola, moi bons días, moi bien. Estamos empezando o que sería o mellor día da festa. É o día das pantallas. Hoxe hai que disfrutar da festa, non? Hai que disfrutar a tope. E hai que deixarlle sitio para que elas podan... Pois para todo o mundo, compañeiros, xa vedes que aquí hai ganas de festa, así que nos imos quedar por aquí. Eu vou a ver se dou cazado algún Pokémon, xa de paso. Escoitádesme, que tal todo, compañeiros? Bueno, isto é unha batalla, pero campal, estamos aquí. Cambiábamos un momentiño porque mi madriña, estábamos tranquilos. Oh! Bueno, espera, porque quedeime que cara deste home. Ti, a ver, pero que fas?
Darche. Como vedes, aquí dai, amarro. non hai amigos, compañeiros, pero isto está aí vai, está a piques de rematar, non? Porque agora chega a xitanada de burros. A xitanada, sí. E remata o que Esta mañá de Entroido. Esta mañá de Entroido, non? Esta mañá de Entroido, sí. Pola tarde temos máis. Por a tarde temos a Baixada da Morena e temos as Formijas. As formigas, compañeiros, que como isto que estamos ver cos trapos, pero con formigas, se non me equivoco. Con formigas. Formigas, toxos, fariña, cinza, isto é un espectáculo. Canto tempo se leva facendo, bueno, esta tradición? Desde que tiño uso de razón, polo menos. Sí, non? Sí, máis ou menos. Fai 2 séculos, dinos por aquí, Eu daqueles ainda era un... Bueno, deixémolo aí. É que, compañeiros, hai moitísima xente, eu perdín a tu cámara, pero bueno, creo que estades vendo o ambiente que temos, como dicimos fai uns momentiños. Isto remata agora, nada, nun intre, porque chega a xitanada de burros, que é, pois, un tipo de procesión no que a xente vai ataviada, pois, de xitana. Maiores, pequenos, xa vedes que aquí en Laza non hai quen saia limpo. Compañeiros, vou seguir disfrutando deste Entroido que é internacional. Chao, chao! Que viva o Entroido! Ay, Miguel Mandallo, qué valente, eres un valente compañero. Creo que hay que meterle casco a lo que ven, a esta conexión, querido Bernardo, para que non perigue o reporteiro que vaya. Pero, madre de Deus, que ese poliño aí metido nese carro. Estamos en Xinzo de Limia, aí non hai trapos voadores, pero moita troula tamén, compañeira Alba, adiante. Hai moita troula, compañeiro, de feito, aquí ides a tope. Pero mira, a ver, de que ides, de que ides? A mí non me quedou nada claro como están sendo os carnavales de Xinzo, a ver. Pois nada, compañeiros, é o único que saben decir. Mirade por aquí, estábamos vendo antes en imaxe, aquí non existe o estrés das pitas, non? Non, aquí estamos tranquiliñas, relaxadas, dormindo, disfrutando da música, pero zen. Xa ves que aquí o confinamento das pitas, o poliño este está a piques de sair. Está a puntiño de nacer, pero témolo aquí super protegido, non hai gripe que entre. Non hai nada que, compañeiros, aquí hai disfraces de todo o estilo, xa estades a ver, hasta o mismísimo, mirade, Rosa, ven por aquí, hasta o mismísimo Bad Bunny. Pero que fai Bad Bunny en Xinzo de Limia? Bueno, en verdad, este es el mejor Entroido del mundo. Yo tengo un sitio, pero ninguno como Xinzo de Limia. Por favor, vengan todos acá. E que vivan os latinos, non? Como diría Sí, vivan os latinos, e facais. É que mira, compañeiros, a ver, por aquí como estamos a pasar o Entroido? Impresionante, como sempre. De que vas ti hoxe? Evo de colorido, dando alegría. Hai que poñer un pouco de color, que xa está bastante... Claro, como está un día bastante gris, a ver se chamamos un poquinho de sol, senón... Da igual, hai que disfrutar do Entroido, hai que disfrutar de todo. É que, compañeiros, por aquí non falta nada, a ver por aquí. Bueno, aquí hoxe a neve non a vexo moito, Bueno, home, en calquer momento cae, nos vemos preparados, por si acaso. Como está indo a xornada de esquí? Guai, aquí esquí en seco, pero sí. E a pasalo ben. Íbamos a Mazareda, despistámonos e acabamos aquí. Pois nada, compañeiros, xa vedes que ganas de troula por Xinzo, así que nada, que viva o Entroido.